¿Qué tal? ¿Cómo están? Muy buenas tardes y bienvenidos un día más a Espacio Abierto aquí en Televisión de Ferrol. Vamos a hablar hoy no solamente de Ferrol, sino de toda su comarca y sobre todo en el ámbito económico y también atendiendo a las empresas que están ubicadas en esta zona. Lo vamos a hacer con la secretaria general de Comisiones Obreras en esta comarca, con Auri Vázquez. Muy buenas tardes, señora Vázquez, y gracias por estar aquí. Hola, buenas tardes, Fernando. Bueno, vamos a hablar de un plan que tiene preocupados a sindicatos y a empresarios, como es el plan Ferrol. Bueno, hace pues unos meses, con esas elecciones a la Xunta de Galicia, la dirección de ese plan pues quedaba vacante y las expectativas, no sé si han cambiado desde los sindicatos, por lo menos desde Comisiones Obreras, las expectativas en cuanto a lo que puede ser, a lo que es hoy en día el plan Ferrol y a lo que puede ser, ¿no?, en el futuro. Bueno, as expectativas tuvémolas moi importantes porque dedicámoslle moito tempo e moito esforzo a impulsar o plan Ferrol, non? O plan de desenrolo integral das comarcas de Ferrol e Ume Ortegal era o nome original. Pero o certo é a realidade que vimos poñendo de manifesto constantemente, cada vez que nos preguntan, é que o plan Ferrol está morto. A Xunta de Galicia fundamentalmente deixouno morrer, e deixouno morrer por algo que era fundamental e que daba vida e nome ao propio plan, que é a inversión pública, non? E, por tanto, cando non hai inversión, non ten contido o plan Ferrol. A dirección do plan tiña a función fundamental de coordinar as actuacións que estaban reflexadas no plan, pero fai tempo xa que ao non ter contido o plan había perdido esa función, non? Desde o noso punto de vista. Que agora quede vacante a dirección do plan nesa oficina que tiña montada no edificio da Xunta aquí na Plaza de España, non é máis que un síntoma do que nós viñamos denunciando. O plan Ferrol existe só sobre o papel, non está a cumprir os obxectivos cos que foi creado, non? E, por tanto, o que pasa é que desde a Xunta de Galicia eu leo cada 2x3 se fai referencia ao plan Ferrol, que o plan Ferrol sigue vixente, pero a realidade é ben distinta e eu creo que todas o podemos comprobar. Non hai inversión pública e sin inversión pública non ten ningún sentido ni ningún contido o denominado plan Ferrol. O que pasa é que están a confundir si siguen vixente as axudas á reindustrialización, que cando se creou o plan Ferrol, desde a Asociación Impulsora do Plan Ferrol, habíamos pelexado para que eso fora así. Se crea unha orden ministerial do Ministerio de Industria polo que se concedían axudas ás industrias vinculadas a proxectos e á creación de emprego, que era o fin fundamental do plan Ferrol. O obxectivo último era a creación de emprego nunhas comarcas que viñan sufrindo unha crise permanente dende a primeira etapa da primeira reconversión. Esas axudas siguen vixentes e utilízanse as axudas, esa orden ministerial, para decir que o plan Ferrol sigue vixente, pero o contido do plan Ferrol era moito máis complexo e estaba previstas máis actuacións e máis obxectivos que a orden ministerial en sí mesma, non? Hablabas antes, Auri, de la responsabilidad de la Xunta. No sé si, hablando también de otra parte importante del plan, como son los empresarios, no sé si habéis pues detectado o palpado, digamos, la actitud que hay ahora mismo, la impresión que hay desde ese bando, ¿no?, desde los empresarios. No sé si habéis un poco pues llamado a la puerta del mundo empresarial para saber pues cuál es la preocupación ahí, ¿no?, si existe también esta preocupación. Mira, o plan Ferrol, eu creo que no seu momento, quizáis, ademais, non fomos capaces de explicalo de xeito que se entendera o que significaba o plan Ferrol, non? O plan Ferrol foi creado porque nun determinado momento empresarios e sindicatos nos xuntamos nunha mesa de diálogo e chegamos ao consenso de que había que impulsar un plan para Ferrol e estas comarcas pola situación tan grave de crisis na que nos atopábamos, non? Ese proceso de diálogo e de discusión deu seus frutos. Estuvemos na asociación impulsora do plan Ferrol, impulsando o plan Ferrol. Pasou por diversas etapas, porque ademais nos íbamos turnando, como moi ben sabedes, tanto na presidencia da asociación, non?,
empresarios e sindicatos. Evidentemente, cando o Plan Ferrol se queda sin contido, que se utiliza, ademais, permanentemente, cada vez que hai elección se utiliza o Plan Ferrol para facer campaña, do mesmo xeito que se utiliza o naval, e todos sabemos e vemos como está, por desgracia, o naval, non? Que, por certo, era a punta de lanza do denominado Plan Ferrol, era algo que había que manter e potenciar, e a partir do naval, que era o que tiñamos, o máis importante que tiñamos para o desenrolo destas comarcas, había outra serie de actuacións. A punta de lanza, como se denominou polo propio partido no goberno da Xunta, o naval, vemos a situación na que está, se eso non somos capaces de impulsalo e darlle o que vimos demandando, carga de traballo e potenciar o naval, porque sabemos que do naval dependen todas estas comarcas. Que sucede entonces con todo o demais, non? Pois o que está sucedendo, que se queda sin contido. E, por tanto, se non hai Plan Ferrol, é certo que non se volveu a reunir a asociación, e non temos a asociación físicamente. Eso non quere decir que non tiñamos esa capacidade de diálogo que seguimos defendendo e, por suposto, que mantemos coa clase empresarial de estas comarcas, non? Porque, claro, también habría que analizar a quién afecta más, ¿no? La ausencia, a lo mejor, de acciones del Plan Ferrol, si a las empresas o, a lo mejor, pues a los desempleados, ¿no? A las personas que están desempleadas. Me imagino que, pues, 50%, ¿no? A ambos ámbitos, ¿no? Si o obxectivo tanto das axudas, porque as axudas do Ministerio de Industria van vinculadas a proxectos que teñen que presentar as propias empresas, e vinculados aos proxectos á creación de emprego, o propio contido do plan, o obxectivo fundamental era a creación de emprego, o obxectivo fundamental, o obxectivo último, non? Por tanto, cando se crea emprego, estamos avanzando no desenvolvemento das comarcas, non? Ou ao revés, quero dicir que unha cousa vai vinculada á outra. E, por tanto, evidentemente, os primeiros beneficiados ou os primeiros perxudicados nun ou noutro caso, se funciona o Plan Ferrol ou non funciona, son os traballadores e as persoas que están en desemprego nestas comarcas. E, por tanto, se non hai un plan de actuación, se non hai desenvolvemento, se non hai apoio ás empresas, se non se crean empresas, evidentemente, os perxudicados son os traballadores e traballadoras. Estamos vendo, ademais, como está aumentando o paro nestas comarcas, non, que chegou a índices nunca previstos, e que eu creo que, como vimos denunciando, nin na época máis dura da reconversión se alcanzou a cifra de parados nestas comarcas. E, por tanto, esa é a consecuencia directa da falta de inversión pública, en este caso do Plan Ferrol, porque estamos a falar do Plan Ferrol, pero en conxunto das administracións tanto da Xunta de Galicia como do Estado. Y ahora que me hablas de desempleo, bueno, y de empleo, Auri, tenemos que dar a conocer también esa cifra que hoy pues nos llegaba, ese descenso del paro en Galicia en más de 1.600 personas. Bueno, en principio, ¿qué valoración hacéis desde Comisiones Obreras? A valoración sempre que supoña reducción de persoas no paro, por suposto que ten que ser positiva, pero é positiva con moitísimas precaucións, non? Acabamos de pasar a Semana Santa, a min comentábamos antes, hasta me sorprende a rapidez con que salen os datos do paro este mes. Non sei se a falta dun estudio máis pormenorizado dos datos de paro, non temos os das comarcas de Ferrol, todavía a valoración é positiva e veremos a que se debe, non? Eu creo que é un dato algo coyuntural, supoño que habrá, non sei se aí está incluído o descenso do paro, que está sempre vinculado en este caso do de marzo a Semana Santa ou incluso cando chega o verán, non? E veremos como descende o paro, porque é certo que hai un repunte, sobre todo no sector servicios, de emprego vinculado tamén ao turismo. Por tanto, non sei se se debe a iso, xa digo, a falta de
de un estudio, máis cando tiñamos todos os datos concretamente a que se debe ese aumento. Pero de todas as maneiras temos que miralo, comentábamos antes tamén, temos 15.000, aumentou o paro con respecto ao mismo mes do ano anterior, temos 15.000 parados máis en Galicia, non? Sospeito que ese dato vai a ser traspolable a Ferrol e as súas comarcas. Non sei se en Ferrol aumentará o paro, pero a mí me parece pouco probable. En todo caso, será vinculado a Semana Santa que acabamos de pasar, porque non hai ningún outro dato que nos faga prever que vai a descender o paro.